Nestes 4 anos, Vigo competiu para gañar e gañou. Obtivo grandes resultados e, o máis importante, tamén obtivo premios. Conseguimos por primeira vez o Premio Nacional do Deporte. Nunca nesta cidade se ten realizado un investimento tan importante na construción de novas dotacións deportivas. Máis de 28 millóns de euros para que Vigo teña novos complexos de auga, novos polideportivos, novos campos de herba, pero tamén, porque para nós é importante, para mellorar as instalacións xa existentes e facelas accesíveis. Pero non só incrementamos o orzamento de investimentos, tamén o destinado a subvencións ás entidades deportivas da cidade. Chegamos en este mandato aos 5,2 millóns de euros, porque sabemos que neste tempos de crise tamén os clubes e as entidades deportivas atopan máis dificultades para poder cadrar as súas contas. 3.800 nenos e nenas desta ciudad poden asistir a escolas deportivas municipales por 36 euros o ano. Sabíamos o que acaba antes moi ben de decir Santi, o que significa o deporte como valor transversal. O deporte é un dereito da sociedade. O deporte aporta solidaridade, ensena cousas aos rapaces e as rapazas sin darse conta. Están traballando en equipo, en grupo, e non se dan conta e están aprendendo a que se gaña, a que se perde, están aprendendo a que para conseguir resultados hai que adestrar. Pois claro, nós tiñamos claros os valores e por eso queríamos esta concellería. E ese compromiso cumprimos.